nós, as nosas raíces fican enterradas na escoración do mar, como se fósemos un pobo nómade exiliado na súa propia navegación. Do mar amamos o sol aderido a nosa pel vencida e o ruido xordo de cada cantilado. Os nosos barcos parten no escuro da noite invisible, se máis rumbo que a soidade ocre das estrelas. A nosa chegada, cando os días vomitan o seu frío, sentimos que o mar se deshabita e xorden sombras que danzan caídas ao noso redor. Traemos nos ollos as feroces cicatrices dos días exiliados e o cansanzo lento das baleas como tripulantes deste tempo implacable, nos,